Organizada pola Asociación Cultural Mares da Fin do Mundo, co patrocinio da Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia e o Concello, desenvólvese no Auditorio Rianxeiro a 8ª edición da Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo. O festival leva con esta 8 edicións consecutivas e dende que empezamos o festival foi acomodándose, crecendo e tratando de abarcar dentro das súas posibilidades, claro, todo o que haxa alrededor da cinematografía que teña que ver co cinema de realidade e concretamente ca temática da defensa do que é a pesca de proximidade, a pesca sostible, por decirlo de algún xeito, e por outro lado do medio ambiente mariño. Todo o que conversa dentro dese ámbito nos territorios costeiros de todo o mundo e concretamente no territorio costeiro galego nos interesa e é o que nos intentamos, a nosa misión é que eso se divulgue, se coñeza e exista cada vez máis preocupación ciudadana acerca desos temas. O festival, que se prolongará todo domingo, mantén unha estrutura similar á de edicións anteriores, cunha competición oficial na que participarán 17 curtametraxes documentais procedentes de diferentes puntos do mundo. Bueno, hai de todos os lugares, creo que dos 5 continentes no, pero de 4 dos 5 continentes sí. O sea, películas chegadas de todos os lados, todas subtituladas ao galego, e, bueno, nos creemos que hai un abanico de temáticas e de propostas cinematográficas vanguardistas e que están dentro do cinema da realidade e o cinema experimental de alguna maneira, que vai a valorar un xurado oficial e que creemos que teñen moito interés para a gran maioría dos públicos dos territorios costeiros, que eso non o van a ver en ningún sitio. A mostra volverá a contar con 2 seccións paralelas: proa, na que se programan filmes e cineastas na vanguarda do cinema da realidade, e popa, dedicada á proxección de filmes de arquivo e históricos, pero incluirá tamén diversas actividades paralelas que se desenvolverán en diferentes localizacións do municipio. A mostra complétase tamén coa exposición fotográfica a mar de Lorena do Merlo, que se poderá visitar no propio auditorio ata o último día do festival. As persoas interesadas en asistir ou ter máis información poden facelo a través da web do festival ou nas propias redes sociais de Mares da Fin do Mundo.